José vende a Universidade de Santiago de Compostela, de Citmaga e de Melisa. Co traballo, coa charla, traballar con datos de xeito limpo e eficiente co universo Tidyverse. Tes aquí un HTML que te abrí e o PDF. Vale, gracias, Rafa. Vale, o chisme está ali, bien. Vale, bueno, pois entonces eu o que vou facer é non unha charla uso, senón que vou a dar unha serie de consellos, vale, ideas para traballar co universo Tidyverse, un pouco que na liña do que comentou Adrián pola mañá, é dicir, para aquelas persoas que aínda non teñen un poquinho de medo ou de respeto á programación, para que vexan que é moi doado traballar con R, vale, incluso pois pode chegar a ser divertido, que ao final é o que queremos, non? Entón, o esquema da presentación é o seguinte, non? Un poquinho de introdución e motivación a este universo, vale? Vamos a falar de como é o fluxo Tidyverse e unha aplicación práctica e unha serie de referencias bibliográficas. Como podedes ver aí, esta presentación ten 35 diapositivas, vale? En calquera momento me decide separo porque é unha presentación, como digo, que o seu obxectivo é que sexa didáctico para calquera que queira aprender, vale? Entonces, pois simplemente despois a podedes ver con calma. Entonces, cales son os meus obxectivos? Que é o que eu quero contarvos hoxe aquí? Bueno, quero mostrar o potencial que ten R e, sobre todo, o potencial que ten o ecosistema Tidyverse para traballar tanto con datos de tipo xeográfico como con datos sociodemográficos ou doutra índole, pero o que quero combinar sí que datos de aspecto xeográfico e despois outros datos, vale? Entonces, que vamos a facer? Primeiro, haberá que facer ou falar das técnicas de limpeza e visualización de datos. Para eso, o vou a ilustrar en un conxunto de datos reais do Instituto Galego de Estatística para explorar a distribución e a evolución espaciotemporal de apelidos e de nomes en Galicia, ¿no? Como decía, que no tema no que eu traballo. Entonces, antes de meternos en fariña, como se soe decir, que é Tidyverse? Bueno, Tidyverse é un conxunto integrado de paquetes de R deseñados para a ciencia de datos. Vale? Un conxunto de paquetes que todos comparten a mesma filosofía, a mesma gramática e a mesma estrutura de datos. Polo tanto, ao principio, mellor, custa un pouco familiarizarnos con un, pero unha vez que nos familiarizamos con un, despois nos familiarizamos con todos e entre eles operan e se relacionan moi ben. Os principais son o dplyr para manipulación de datos, o ggplot2 para visualización, que quizáis o mellor é un dos máis coñecidos, o tidyr para reestructuración de datos, vale? Despois temos os habituais de readr para importación de datos e os strings para traballar con cadenas, con tábuas, etc. Vale? O obxectivo, como decía ao principio, é facer unha análise de datos sinxela, consistente e divertida. Vale? Entonces, se alguén quere introducirse neste mundo, pois o primeiro que ten que facer é buscar en Google e sale esta páxina web, vale? Entonces, aí vos queda a ligazón para que naveguedes todo o que queirades sobre ela. Como calquer software, como calquer cousa nova, incluso un medicamento, o primeiro que temos que ler é o prospecto, pois aí nos sale na páxina web a axuda. Vale, a axuda é este libro. No final da presentación aparecen recompiladas unha serie de bibliografías recomendadas, pero a primeira é esta, porque tamén é a que aparece na páxina web. Podedes acceder a ela directamente no libro ou no libro online. E aí tedes a páxina web que ten un montón de exemplos, vale? Podedes repetir todo e despois adaptalo ao voso contexto. Entón, cando nos traballamos con R, que é o que facemos? Todos facemos exactamente o mesmo, aunque vos parezca que facemos cousas diferentes, non? En este esquema que tendes aí, pois trato de resumir cal é o fluxo de traballo que temos habitualmente cando facemos un análise de datos en R. Primeiro os importamos, os lemos, non? Despois, aínda que a xente sempre quer ir correndo, veña, vou analizar, non. Primeiro hai que limpar, quizás haxa que ordenar, vale? E despois, pois vamos a ter que facer unha serie de transformacións ata que despois realmente sí empecemos a modelar, vale? E despois, claro, modelamos, temos un resultado super bonito, super preciosos, pero temos que amosalos, vale? E o importante é sabelos amosar ben, e para eso pois están as librerías de visualización como a ggplot2, e tamén é importante pois comunicar os nosos resultados, e para eso podemos comunicalos, por exemplo, a través de Quarto, vale? Todos estes paquetes que están aquí nesta diapositiva, vale? Todos eles operan entre sí moi ben e todos eles traballan da mesma maneira, vale? Polo tanto,
todos, calquera das persoas que pasaron hoxe por aquí, vale, fan as mesmas tarefas, todos importamos datos, todos limpamos datos, os exploramos, os visualizamos desde un punto de vista descriptivo ou exploramos e visualizamos despois posteriormente os resultados e posteriormente faremos algún tipo de modelización matemática, vale, e finalmente pois comunicamos e para comunicar tamén empregamos este tipo de ferramentas. Entonces, para exemplificar todo isto, vale, e para que introducir a xente a que utilice este tipo de paquetes, pois o vou exemplificar con dúas bases de datos que eu coñezco moi ben, que son a bases de datos dos apelidos de Galicia e a base de datos dos nomes de Galicia. Por que eu traballo con apelidos? Bueno, porque os apelidos, no, se empregan como unha fonte de información que caracterizan de alguna maneira análise, que caracterizan poboacións, porque o análise do patrón dun apelido me vai a proporcionar tendencias de movimentos de poboación ao longo do tempo. Pero isto non somente digo eu, vámoslo a ver con R, non? Entonces, partimos dunha base de datos. No meu caso, parto dunha base de datos que é o patrón de habitantes de Galicia, vale? Para o ano 2000. Entonces, eu vou a preprocesar os datos antes de analizados. Entonces, bueno, pois poñevos aí os paquetes que emprego, pois sería o tidyverse, dplyr, string, etc. Unha vez que exploro, quero pintar, vale? E pintarei co ggplot2, vale? E despois me podo a facer preguntas de máis de estatística ou máis descriptivas, me dá un pouco igual, no? Pero teño que xogar con eses datos, no? Como, por exemplo, quero saber cales son os apelidos máis frecuentes por concello, vale? Quero pintar esos apelidos nun mapa, no? Ou quero facer nubes de apelidos, vale? Con este esquema, no? Quizáis non son os datos cos que estades vos acostumados a traballar, pero sí que serán semellantes de alguna maneira. Entonces, estas preguntas que eu me fago relativas aos apelidos, vos as podedes facer nos vosos datos. Entonces, para que vexades, como é a miña táboa? A miña táboa de apelidos, pois é unha táboa que ten estas variables. Temos a provincia de residencia, o concello de residencia, o municipio de nacemento, o municipio de... a provincia de nacemento, perdón, o municipio de nacemento, unha variable que se chama partícula de apelido, que son estas típicas del, ¿no? Desta xente que se apelida, por exemplo, del Río, de la Torre, vale? Eso se chama partícula, e despois ve unha columna, unha variable que se chama AP1, que contén a información do primeiro apelido. Despois temos unha variable que se chama sexo, vale? Que tomará o valor 1 se é un home e tomará o valor 6 se é muller. Quizás o mellor no estudo dos apelidos non me importa moito, non? Se vos ides á página web do IGE, vale, pois a distribución dos apelidos Fernández é igual ou é semellante tanto que sexan homes como que sexan mulleres, vale? Pero o mellor para outro tipo de estudo é interesante introducir a variable do xénero, vale? Despois, como vos decía, que é o padrón do ano 2000, e o que teño aí é, desa colección de persoas que aparecen, a idade que tiñan no ano 2000. A partir de aí vou a poder deducir o seu ano de nacemento. E despois o que teño pois é o número de persoas pois que se apelidan, eu que sei, Muñiz, como pon aí, que son da provincia da Coruña, do municipio 30, vale? Eso é o que eu teño. Entonces, fixadevos, vamos a empezar a xogar un pouquiño cos datos, vale? Decíamos, a min o IGE me proporcionou unha táboa esta que vos acabo de decir, vale? Bueno, porque les teñen a información almacenada así, vale? Teñen en part guardado esas partículas del, de la, vale? E teñen outra columna que é o apelido 1, vale? Pois, polo que sexa, a min me interesa estudar o apelido, no? De la Torre, del Río, o sea, todo xunto. Entonces, que temos que facer? Temos que facer operacións con cadeas, vale? Entonces, fixadevos, como se traballa coa filosofía tidyverse? Eu collo un conxunto de datos, vese, non? Cando sinalo, sí. No? A continuación, teríamos estes símbolos que aparecen aquí, que é o que se chama o operador pipe, e isto o que me vai dicir, con isto vou a traballar. E que vou a facer? Pois o que vou facer en este caso pois é mediante as funcións replaceNA e a función paste, que son funcións xa do manexo de cadeas, pois que vou a facer? Vou a quitar espacios que hai en blanco, porque cando se introducen os datos no censo ou no padrón, non? Cando unha persona nace, pois a mellor a persoa que escribe pois tamén introduce algún tipo de error, vale? Sobre todo, pois antes habría máis tipos de erros nos datos, entonces habría que limpalos, non? Para que despois, cando nos vayamos a facer unha consulta de cantos apelidos distintos teño, que é o que facedes vos, cando empregades unha táboa dinámica nunha folla de cálculo, como que decía Miguel, non? Pois, se teño un de la Torre e teño un de espacio la Torre, que o identifique como o mesmo apelido, porque senón serían dous apelidos distintos. Entonces, o que vou ter que facer é o típico trin, que ao mellor o temos en outras linguaxes, vale? Entonces, con isto que tedes aquí,
o que fago é eso, limpar eses espazos en blanco e despois concateno, vale? Concateno esa partícula co apelido, vale? E despois nesta función str_squeeze que teño aquí, pois o que fago xa é limpar calquer tipo de espazo que aparezca aquí. Que máis temos aquí? Todo isto o quero facer para todos os apelidos que teña aquí nesta base de datos, vale? Pois para eso empregamos a función mutate que vai a operar sobre todas as columnas, vale? E creo unha nova columna que lle chamo apelido, no? Que xa vai estar todo isto correxido, vale? Porque as columnas que eu empezaba a traballar eran part1 e ap1, vale? Que quero transmitir con isto? Que é moi fácil de operar a través deste operador, do operador pipe, e que calquera das funcións que vayamos a empregar en estes distintos paquetes van a funcionar sempre da mesma maneira. Que é unha boa práctica utilizar este tipo de funcións, a función mutate. E para que, por exemplo, facemos todo isto? Bueno, pois a mellor preparamos os datos para despois, posteriormente, pois agregalos, vale, visualizalos, etc. Por exemplo, agora xa temos todo preparado e agora eu quero sacar información por concellos, vale? Na base de datos inicial tiñamos un código que identificaba a provincia, tanto de nacemento como de residencia, e un código que identificaba concello de nacemento e de residencia, vale? Entonces eu podo facer agrupamentos, cuantas personas se apelidan de tal maneira por concello ou por provincia. Bien, pero claro, me vai a sair unha táboa e aí está. Pero o que quero é facer resumos visuais. Entonces, nesta base de datos que eu estou manexando, só o único que teño é a provincia e o concello. Pero non, vale, en Galicia, pois máis ou menos todos sabemos onde están todos os concellos de Galicia. Imaginade que me dice, pois o apelido meu, por exemplo, apelido Ginzo, sí, está na Ponte Nova. Vale, como sei onde está a Ponte Nova, me fago unha composición de lugar e digo, aí hai tantos, non? Pero mira, outras persoas non saben, ou non saben, pois, non sei, en Ávila ou donde sexa. Vale? Entonces, o ideal de todo isto é xuntalo con unha base de datos que teña unha información xeográfica, vale? E que se entendan entre sí. Vale, que pasa? Que normalmente as bases de datos que teñen información xeográfica o que teñen é un código que identifica os concellos, as provincias e as comunidades autónomas. Esta forma de nomenclatura pois é bastante estándar. Por exemplo, se falamos de códigos de concellos, está formada por 5 díxitos, vale? Que é a provincia máis o código de concello. 2 para a provincia e 3 para o código de concello. Bueno, entonces nos decimos, bueno, pois se vamos unir con outra fonte de datos que teña esta información para pintar, fago un paste e ya está. Sorpresa, non é así de fácil. Por que? Porque imaginadevos o concello que é o número 1, vale? Na base de datos, se vos fixades, onde está? Vamos para atrás, vale? Concello, municipio, vale? Dice que é de tipo numérico. Entonces, se é de tipo numérico, a información que vai a vir vai a ser un 1. Cando a mí o que me interesaría que viñera sería un 001, para que eu despois, cando faga o paste co CPRO, no, o teña 5 díxitos. Polo tanto, non é tan doado. Teño que facer unha serie de operacións, iba aquí, unha serie de operacións, non? Para conseguir esa estrutura. E despois sí que pego. Vale? Entonces, como funciona isto? Pois igual que o que vos expliquei antes, collemos os nosos datos, vale? Incluso o resultado vou a machacar, eu vou a guardar en datos, collemos o operador pipe, e agora pois fago esas operacións, de forma que se a longitude de municipio é 1, vale? Terelle que pegar 2 ceros. Se a longitude de municipio, a longitude non estou dicindo ben, nchars, no? Número de caracteres de municipio é 1, lle pego 2. Se é 2, lle pego 1. De forma que así teño 001, vale? Os pego e entón xa terei unha nova variable que lle chamei código INE, vale? Que normalmente, como se lle chama así, pois en nas bases de datos oficiais, vale? Fago todo isto e entonces teño para a miña base de datos o código INE, vale? Pero agora o meu problema era que eu quería agrupar os diferentes apelidos por concellos. Bueno, pois agora fago un group by, vale? Aquelas persoas que sexan usuarias de SQL, pois van a estar tamén super familiarizadas con isto, porque tamén se fala na mesma linguaxe, vale? Entón fago un group by. E que quero agrupar? Pois quero agrupar os apelidos por código INE, vale? E ademais que quero saber? Quero saber cantos Rodríguez hai no Concello da Coruña, cantos González hai no Concello da Coruña e sucesivamente. E para eso, como fago? Pois farei unha suma. Unha suma sobre que? Unha suma sobre cuenta. Porque en cuenta o que tiña era un número de persoas que había que cumprían unha determinada condición.
Vale? E todo isto o gardo nunha variable que se chama cuenta. Entonces, eu, cando execute datos, vou ter para cada concello e para cada apelido un número de persoas que o levan. Vale? Vale? E entón, con isto, pois xa sería moi fácil para seguir traballando. Vale? E se fago isto, tamén me podo preguntar, vale, cales son os apelidos máis frecuentes de Galicia? Bueno, pois agora eu xa teño información dos apelidos en Galicia, vale, polos distintos concellos, vale? Agora simplemente quero saber cal é a frecuencia, non? Entón, o que fago é, cal é a frecuencia dos 10 máis frecuentes, perdón, cales son os 10 máis frecuentes. Entón, que fago? Conto, non? Cantas persoas levan en Galicia os diferentes apelidos. Os ordeno, non? E despois, con esta función SLICEhead, vale? O que me vou a facer é dicirlle, quédate solo cos 10 primeiros, porque xa os teño ordenados. Para iso empreguei a función arrange, vale? Vale, e entonces, se executara o código hasta aquí, estas 1, 2, 3, estas 5 primeiras liñas, o tería unha táboa, bueno, bonita para os que nos gustan os números, pero a mellor para os que non nos gustan os números, un pouco aburrida. E como o fago máis bonita? Facendo un gráfico. E entonces, que vou a pintar? Recurro ao ggplot2 coa función ggplot, vale? E quero pintar o apelido e cuántas persoas levan tal apelido, vale? Bueno, aquí simplemente lle digo de que color é, vale? E asigno unhas coordenadas, que agora non imos a falar desto, e simplemente lle poño pois uns títulos, vale? E entonces nos daría algo tal que así. Vale? Que é super fácil, o sea, que por unha parte nas primeiras liñas temos esas operacións numéricas, pero despois simplemente, como todo isto traballa coa mesma filosofía, co operador pipe e con todo isto, pois moi fácil o temos gráficos como este. Vale, pero que máis decíamos? Decíamos que tiñamos feito un código INE, no? Ali atrás, que era para despois poder visualizar, no? Cantos Rodríguez hai, por exemplo, en tal concello, no? Entonces, eu agora teño unha base de datos de tipo espacial, como por exemplo as bases de datos que o temos a través do paquete MapSpain, vale? Entonces, aí hai unha columna que se chama Laucode, que coincide, vale, habría que mirar a axuda, etc., vale, pero que coincide co código INE. Entonces, mediante a función join, no? En este caso left join, 1, vale, porque tería, por unha parte, a información que eu teño donde? Nos meus datos, dos apelidos, non? E temos a outra información, a información espacial, vale, que ven do MapSpain. Entonces, se eu quero pintar, como na miña base de datos non tiña xeometrías para pintar, o vou unir con outra fonte de datos e así xa vou a poder pintar. Vale, entonces aquí faríamos esa unión. Fixádevos, insisto, aqueles que son usuarios de SQL entenderán perfectamente tamén isto. Vale, entonces agora xa teño un conxunto de datos que se chama Datos Galicia, donde ten os datos dos meus apelidos e ademais ten os polígonos dos diferentes concellos de Galicia. Vale, pois agora quero pintar o apelido Rodríguez. Entonces, que fago? Agora de toda esa base de datos vou a filtrar. Entonces, collo os meus datos, aplico o operador e filtro. E por que filtro? Pois, por exemplo, con aqueles apelidos que sexan o Rodríguez, vale? E o agrupo por concello, para ter o Rodríguez por concello, vale? E entonces, despois que fago? Quero saber canto Rodríguez hai por concello. Pois o sumo e o gardo nunha variable que lle chamo total, vale? Vale, fixadevos que fago unha cousa máis. Por que fago isto que ven a continuación, o de frecuencia relativa? Porque a miña idea era, despois isto, pintalo nun mapa, porque o estaba unindo cunha fonte de datos xeográfica. Vale, se eu pinto as primeiras liñas desto que acabo de executar aquí, pois me vai a salir que os Rodríguez van a estar todos na cidade de Vigo, na cidade da Coruña. Por que? Vale, porque na cidade de Vigo, na cidade da Coruña é onde hai máis habitantes, claro. Entonces eso non está ben, debería de ponderalo, no? Polo total de habitantes por concello. Por eso fago, outra vez, mediante a función mutate, no? Pois fago a frecuencia relativa. E entonces agora sí que xa pinto, vale? Simplemente volvo a aplicar o geon, vale? O ggplot, perdón, e despois xa aplico o que quero pintar. Como eu vou ter xa un obxeto da clase SF, vale? Que veu do MapSpain, pois simplemente o pinto e o teríamos algo así, vale? Rafa, dime... É que quitache mo chollo de aí. Vale. Bien.
Vale, podríamos nesta outra diapositiva, pois teríamos o mismo, non? A comparación de dous apelidos, vale? Podríamos facer exactamente o mismo que a base de datos do nome, vale? Entón, para non enrollar e como vai quedar grabado e quedamos tamén a diapositiva, calquera que lle interese o pode visualizar, vale? Por exemplo, en este exemplo, vale, este exemplo sería parecido ao de antes, non? Antes queríamos saber o top 10, non, dos apelidos, pois agora quero, vale? Ahora nos nomes xa é un pouco diferente, porque nos nomes sí que podo introducir unha variable de tipo categórico que é o sexo, e quero que me resuma esa información por sexo, vale? Ou lle fago unha filtraxe, vale? Fíltrame, vale? Por sexo igual a 6, vale? E despois pinto, fixadevos aquí, fago todas as operacións que queira, pero agora con esta filosofía, vale, poido pintar. E entón despois me saldrían, non? O diagrama de barras, non? Do top de 10 nomes femeninos en Galicia ou do top de 10 nomes masculinos en Galicia. Vale? Podría tamén mirar, no? Eu tiña na base de datos unha columna que era a idade. Entonces, como sabía que os datos eran do censo do ano 2000, pois se a idade, se collo a idade, no? E lle resto collo 2000 e lle resto a idade, o teño o ano de nacemento. Entonces podo ver cuántas Marías hai a partir de un certo ano e quero ver así a evolución de un determinado apelido. Vale? E despois o quero pintar, pois exactamente igual. Agora que quero pintar? Quero pintar unha evolución. Pintarei, por exemplo, unha liña. Entonces sería G-Online. Pero o que eu quero transmitir con todo isto é que a filosofía que hai detrás de todo isto é sempre a mesma e a forma de traballar é sempre a mesma. Vale? Entonces, o teríamos algo así. Vale? O sea, houve un momento onde houve moitas Marías, vale? Caeu e agora, bueno, pois tamén está empezando a caer un pouco. Pero bueno. Vale? Imaginade que quero comparar 3 nomes simultaneamente, vale, quedavos aquí tamén o resumo, o sea, en vez de ahora meter María, meto 3 nombres, Daniel, José María, María José e Vanessa, vale, e quero comparar a súa evolución temporal. Pois fixadevos, saldría algo así. Pero o que quero que vos fixades é que o código é super fácil de facer e super fácil de entender e que sempre se fai da mesma maneira. Xa para rematar no último minuto, era decir que, por exemplo, imaginade, a evolución do apelido do nome María, non? O nome María vimos como foi evolucionando ao longo do tempo, vale? Pero podemos tamén facer uns gráficos máis bonitos, uns gráficos de tipo dinámico, vale? Co paquete Plotly. Entonces tiña aquí un código, vale? Un arxivo en formato HTML que tamén é moi fácil de implementar a través da librería MapView, que tamén implementa con todo isto, e fixadevos, agora o que teño é as diferentes décadas, non? Desde o ano 1870 ata o ano 1987, vale? Da nome María. Vedes estes puntiños que aparecen aí? Son as coordenadas, no? Os centroides dos concellos onde hai persoas que se chaman María. Voulle dar o play e vamos ir vendo o mapa de Galicia onde foron aparecendo as diferentes Marías. Mirade, vanse metendo, vanse poñendo, vale? Isto vai, vedes, xa vai collendo forma de Galicia, o sea, toda Galicia está chea de Marías. Ao principio non había tantas, vale? E hai unhas zonas que quedan como que sempre hai, non? E outras que van salteando. Isto tamén é super fácil de facer, vale? E tamén vos lo deixo aí, pois que se alguén o quere replicar e sirve para os seus análisis. E bueno, xa para finalizar, como vos queda aí todo, pois aí vos queda un resumo das librerías empregadas, bibliografía, etc. Simplemente quero transmitir esta mensaxe que o Tidyverse non é só un conxunto de paquetes, senón que é unha forma de pensar con datos, vale? E ata aquí. Moitas gracias. ¿Alguna pregunta para María? Bueno, antes de nada, funciona, ¿no? Moitas gracias, María, pola presentación, foi moi didáctica. Eu creo que debería utilizar máis o paquete, bueno, os paquetes de Tidyverse, a verdade que non os uso moito porque me acostumei a programar de outro xeito e cóstame facer o cambio. Sí que os usei algunha vez e creo que unha vez que faço o cambio é mellor, o sea, é unha forma de programar máis fácil, pero bueno, creo que é un cambio de chip. E con isto iba a miña pregunta. Eu que sei que tú das clases, ¿no? Usas R, cando ensiñas a programar, ensinas xa con esta filosofía de Tidyverse ou crees que é moi complexo e non... Vale, pois cando eu dou clase, vou un pouco que decía
antes Adrián, tampouco queres asustar a todo o mundo, ¿no? E entonces vas pola forma máis clásica, aínda que penso que sería necesario xa dar o salto, vale, e deixarnos das cousas esas tan básicas, ¿no? Sobre todo en alumnado que non lle costa nada programar, entonces simplemente é cambiar o chip, e eles, se non traen xa ningún chip de antes, pois é como, por exemplo, no, a xente que empezou a programar en R e non coñecía outra linguaxe, vale, sabemos o que é o linguaxe orientado a obxectos, pero o que nunca programou antes, que máis lle dá que sea unha linguaxe orientada a obxectos que unha linguaxe estrutural. Lle dá igual. E a nós, que xa sabíamos antes programar e cambiamos o chip, pois podemos volver a cambiar. E eu creo que se debería de apostar bastante por isto, porque ao final todo vai hacia aí. E moitos dos paquetes que había se están caendo ou están deixando de funcionar. Entonces, creo que debemos de ir hacia esta filosofía de todos traballar na mesma dirección. Vale. Moitas gracias. Moitas gracias, María. Vale.